Ola, boas a todos. Nesta ocasión vades a coñecer unha propiedade que está orientada principalmente a inversores. Por que? Porque trátase dun inmoble situado nunha entreplanta, estamos en Moaña, moi pretiño da rotonda do Portal, e trátase, como dicíamos, dunha entreplanta lista para condicionar tanto para a oficina, pero tamén para uso de vivenda, xa que dispón de tal uso. Por tanto, un inmoble de 120 metros cuadrados construídos que ten saída a 2 patios, un patio de mazán de 40 algo metros e un segundo patio que entre os dous chegan aos 60 metros cuadrados. Por tanto, unha moi boa opción de inversión para transformar nunha vivenda, nunha oficina, nun espacio aberto con doble uso, é dicir, unha moi boa alternativa para os que queredes invertir comprando a un precio moi baixo e facendo a obra, a vivenda, ao vosso gusto. Se sabedes, os que estedes interesados, consultádonos a través da web, a través do número de teléfono ou directamente na oficina para ampliarvos información, incluso orientarvos sobre opcións, posibilidades a hora de distribuir ou a hora de dar diferentes usos. Esperamos as vosas consultas. Venga.